Unha gran maraña de presunta corrupción empresarial, política e policial en Galiza. Casos Pato, Campeón, Poquemo, Zeta, ao redor de concesións e axudas públicas. No chamado caso Pokémon, os posibles delitos descubertos na investigación son cohecho, falsedade documental, malversación de fondos públicos, blanqueo de diñeiro, negociacións prohibidas a funcionarios, delitos electorais. O axuntamento máis sacudido por estos amaños, como sabemos, é o Concello de Compostela na súa relación coas empresas do Grupo Vendex. En España, grandes construccións teñense incrementado o seu desembolso final. O pago de sobrecostes é unha práctica habitual nos grandes proxectos españois, porque sempre se busca o máis barato, e o máis barato despois incumple as súas obrigas, o cal nos leva a aumentar ese orzamento. E ademais, esas concesións que se otorgan contando únicamente co coste económico, levan consigo unha sobreexplotación laboral que raya co esclavismo, como ocurriu na construción do AVE, cos traballadores portugueses e con outros traballadores inmigrantes, os que se lles explotaba hasta límites, dende logo, delictivos. Pero temos algúns exemplos, ademais do AVE aquí en Galiza, temos outros exemplos como o túnel da M30, que estaba orzamentado en principio 1.700 millóns e acabou costando 3.500 millóns, que sumados aos intereses pasou de 1.700 millóns a 10.406 millóns. O AVE Madrid-Barcelona tuvo un sobrecoste de 31%, según o Tribunal de Contas, pasando de 8.966 millóns a 6.800. A variante de Pajares no ano 2003, outro tanto, pasou de 1.085 millóns a 3.200. A Terminal 4 de Barajas de 6.200 millóns tuvo un presupuesto que aumentou en 1.033 millóns de euros. En Galiza temos a maravillosa Cidade da Cultura, que xa nos ten costado un ril e vai polo segundo, as obras da variante de Vila García, que se incrementaron en un 51%, o tramo Quiroga-Folgoso, que se incrementou en un 72,5%, a mellora da seguridade vial na AC-211, que se incrementou en un 120%, é dicir que a Xunta nos últimos 5 anos adxudicou proxectos por 650 millóns e acabou pagando 718. Infraestructuras, no caso o Consello de Contas detecta importantes desviacións de carácter económico e temporal por un prezo de 152,8 millóns e que remataron costando máis de 200 millóns. A nivel local tamén temos casos desos como na Diputación de Pontevedra co estadio de Pasarón, do que o señor Louzán en principio estaba adxudicado por 7,2 millóns e acabou costando máis de 17 millóns. Por eso me llora ahora é o presidente da Federación de Fútbol. O polígono do Petón en Arteixo, tamén despois de 15 anos, o xulgado fala de un cúmulo de irregularidades e dunha conducta gravemente negligente. Pero tamén nos Sergas temos aí a petición de que se investiguen os contratos con Cofeli, que ten a ampliación do Hospital No Salnés e 15 centros de saúde que se llevan a adxudicar. Pero non todas as prácticas opacas son prácticas corruptas. Pero eso sí, todas as prácticas opacas limitan a capacidade de vixiar de calquera cidadano concienciado co gasto público. O diñeiro da obra pública é de todos, e polo tanto todos e todas temos que saber en que se gasta e como se gasta. Polo tanto, esa transparencia da que tanto fala o Partido Popular é hora de que a leve adiante, de que arroxe luz sobre a obra pública, de promover medidas de transparencia que, ina que non van a acabar dun plumazo coa corrupción, si van facer posible unha vixiancia máis precisa e fundamentada dos cidadáns, e xa solo por eso merece a pena, porque só un goberno corrupto, só un goberno que traballa para os amigos, oculta a información. Si de verdade vostedes gobernan para o povo, é hora de que se sean transparentes. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Grupo Parlamentario de Alternativa.